Buenas noches. O bueno, esta noite debería decir boas noites. Porque vamos a ler un libriño en galego dun autor que a mí me interesaba moito xa desde que era adolescente. Vicente Risco. Antes de nada, antes de porme a ler, vou consultar a súa Wikipedia, básicamente para darlle unhas pinceladas sobre como foi a vida deste autor. Por suposto, vou fumar o pitilliño de rigor. Bueno, esta introducción que cobrago en castellano, porque eu suelo hablar castellano. O que me gustaría los que seáis castellano hablantes. Bueno, más o menos yo creo que podríais entender lo que viene a decir este libro, aunque no entendáis alguna palabra. Vicente Martínez Risco y Agüero. Orense, 1 de octubre de 1884. Orense, 30 de abril de 1963. Fue un escritor, político y ensayista español de ideología galleguista y conservadora, miembro de la generación Nós, una de las figuras más importantes y complejas de la historia de la literatura gallega. Su aportación a esta conformó las bases del nacionalismo gallego. El 1 de octubre de 1884, hijo de un funcionario de Hacienda, fue un niño de salud delicada, amigo desde la infancia de Ramón Otero Pedrallo. En 1899 acaba el bachillerato. Estudió Derecho por libre en la Universidad de Santiago de Compostela. Se licenció en 1906 e ingresó en el cuerpo de funcionarios de Hacienda, con destino en Orense. En esos años participa en la tertulia que dirigía Marcelo Macías, en la Comisión de Monumentos, en la que se juntaban intelectuales como Julio Alonso Cuevillas o Arturo Vázquez Núñez, y que va a influir en la vocación literaria de Risco. Las lecturas de los decadentistas franceses e ingleses lo ponen en contacto con el ocultismo y el orientalismo, estudiando el budismo e incluso afiliándose al teosofismo. Colaboró en la revista Sofía. En 1910, Risco entra en la redacción del periódico local El Miño, en el que escribe artículos filosóficos y de actualidad con los seudónimos de Rujus Abid o Polichinela, y literarios con su propio nombre. Admirador de Rabindranath Tagore, lo da a conocer en los círculos orensanos. En febrero de 1912, Risco conoce a Castelao y plasma uno de sus discursos en El Miño, pero se mantendrá aún lejos del movimiento galleguista. En 1913 se va a Madrid para estudiar el magisterio. Allí será alumno de Ortega y Gasset, trata a Ramón Gómez de la Serna y Luis Hoyos Sainz y re retorna al catolicismo. En 1916, terminados sus estudios, retorna a Orense como catedrático de Historia de la Escuela Normal.
En 1917 funda con Arturo Nogueroel y Primitivo Rodríguez Sanjurjo la revista literaria La Centuria, que se convertirá en un antecedente por la gente que colabora en ella, de la revista Nos. Descubrimiento del galleguismo. A finales de 1917, Vicente Risco entra en las Irmandades da Fala, bajo la influencia de Antón Losada Diéguez. El 18 de diciembre de 1917 pronuncia su primer discurso en gallego, en un acto de apoyo a Francesc Cambó, en la campaña para las elecciones parlamentarias de 1918. Risco, con el grupo de Orense, participa en numerosos encuentros de Celanova, y aunque no se logran buenos resultados, la experiencia le sirve a Risco como estímulo. En julio de 1918 sale el último de los 7 números de La Centuria y Risco empieza a colaborar en Nosa Terra. Risco se esforzará por darle un nuevo impulso a la literatura gallega con artículos como sobre Arthur Rimbaud, Paul Verlaine, Apollinaire o Omar Khayyam. En poco tiempo, Risco se convierte en ideólogo y líder del galleguismo y ya en noviembre de 1918 tiene una actuación destacada en la primera Asamblea Nacionalista. En 1920 publica el libro de Teoría do Nacionalismo Galego, considerado el texto fundacional del nacionalismo gallego. Ya en 1918 había publicado un artículo con el mismo nombre, donde se esbozaban las ideas que ahora recopila en el libro. Risco recoge el legado de Murguía, de quien publicará una biografía en 1933, y lo combina con el irracionalismo filosófico, el determinismo geográfico, el neotradicionalismo y la etnografía, definiendo una nación como un hecho natural basado en la tierra, la raza, la lengua, la organización social, la mentalidad y el sentimiento. Afirma la pertenencia de Galicia a la civilización atlántica y céltica. En 1920 aparece la revista Nos, heredera de La Centuria. Risco escribió más de 100 colaboraciones para esta publicación hasta su cierre en 1936. Y desde ella se renovará la literatura gallega. Risco también dirige la sección de etnografía del Seminario de Estudios Galegos. En 1922 contrae matrimonio con María Carme Fernández Gómez, procedente de la pequeña burguesía de Allariz. En 1923 contiene a su primera hija, que morirá en 1926. En 1923 nace Antón Risco. Risco era uno de los máximos representantes de la tendencia tradicionalista dentro del galleguismo. En relación con la participación electoral, Risco la rechazaba para no contaminar al naciente nacionalismo, aludiendo también a la falta de garantías del sistema electoral de la Restauración, propugnando un enfoque culturalista en lugar de político. La tensión con los partidarios de la participación, dispuestos a aliarse con los republicanos, se mantuvo durante las primeras asambleas nacionalistas. En la segunda y en la tercera, Santiago de Compostela 1919, Vigo 1921, Risco, secundado por Antonio Losada, consigue imponer su postura. Sin embargo, la oposición de la Irmandad de La Coruña, al ser tradicionalistas, simpatizaban con Risco y su visión de la nación unida frente a sus enemigos como Villarponte, Castelao o Quintanilla, que crearon la Irmandad Nacionalista Galega. Al margen quedaron la Irmandad de Coruñesa, que agrupaba a la mitad de los afiliados de las Irmandades, de algunas pequeñas agrupaciones de localidades próximas. La Irmandad Nacionalista instauró una estructura centralizada y presidencialista, bajo liderazgo de Risco, con una disciplina interna próxima a la de un partido político al uso. Propugnaba un mayor radicalismo nacionalista, un abstencionismo activo y una voluntad de hegemonizar el movimiento agrarista.
Risco apoya en su primer momento la dictadura de Primo de Rivera. La considera una oportunidad para desmontar el sistema caciquil y acepta un puesto de diputado provincial en Orense, pensando en una posible instauración de una mancomunidad como en Cataluña. Tras la creación de la Hermandad Nacionalista Galega y la ruptura con la Hermandad de Adafala de La Coruña y con A Nosa Terra, Risco escribe para Resurdimento, el órgano de la Hermandad Nacionalista, aunque al poco tiempo reanuda sus colaboraciones en A Nosa Terra, que tratarán sobre temas culturales. Solo en 1928 vuelve a escribir sobre temas políticos para pedir el regreso al sistema parlamentario. En abril de 1930 marcha a Berlín para seguir un curso de etnografía en la Universidad de Berlín. Los cuatro meses que pasa en Alemania lo marcan ideológicamente hacia un pensamiento más conservador y católico. Risco describió su periplo europeo en unas crónicas para A Nosa Terra, que posteriormente recogería en el libro Mittel Europa, 1934. Segunda República. En la Sexta Asamblea Nacionalista, La Coruña, 1930, Risco se mostró partidario de la conversión de las Hermandades de Afala en un partido político y con vistas a las elecciones a las Cortes Constituyentes de 1931. Fundó con Ramón Otero Pedrallo el Partido Nacionalista Republicano de Orense. Uno de los partidos que participaría en la creación del Partido Galeguista en diciembre de ese año. Otero Pedrallo obtuvo el acta de diputado, pero Risco, con 19.615 votos, quedó fuera de las Cortes, lo que sería el comienzo de la pérdida de influencia en el seno del galleguismo en favor de Otero Pedrallo y Castelao. El 25 de octubre de 1931 encabezó un grupo de galleguistas que publicaron un manifiesto de afirmación católica contra lo que consideraban una persecución de la Iglesia Católica por el régimen republicano. A pesar de ser elegido en la primera asamblea del Partido Galeguista, miembro de su consejo ejecutivo, estuvo en conflicto permanente con el partido debido a su falta de interés por la política activa, su escaso entusiasmo por la democracia y a su rechazo de cualquier colaboración con la izquierda. En 1933 publicó Nos, o Sinadaptados, donde mostró su concepción cíclica y espiritual de la historia. En la tercera asamblea del Partido Galeguista, a octubre de 1935, Risco aceptó la colaboración puntual con la izquierda para evitar el desmembramiento del Partido Galeguista. En enero de 1935 publicó un artículo en el Heraldo de Galicia, en el que hizo un llamamiento para reconquistar Galicia para Dios. Y en un enfrentamiento abierto con los dirigentes de su partido, no asistió a la cuarta asamblea del Partido Galeguista de Monforte de Lemos, en la que se ratificaron los acuerdos con la izquierda. En la Asamblea Extraordinaria de Santiago de febrero de 1936, en el que el Partido Galeguista decidió sumarse al Frente Popular, Risco se unió al grupo de galleguistas de derecha y en mayo de 1935 creó la Derecha Galleguista de Pontevedra y salió del Partido Galeguista para dirigir a la Dereita Galeguista. El 13 de junio de 1936, cuando comenzó la campaña por el Estatuto de Autonomía de Galicia, Risco hizo campaña activa a favor del sí, pero a Risco no le gustaba la situación política que consideraba un peligro para la Iglesia Católica y cuando se produjo la sublevación del ejército en julio de 1936, Risco cayó a pesar del asesinato o encarcelamiento de muchos de sus amigos y compañeros galleguistas. El 30 de agosto de 1936, Risco participó como director de la Escuela Normal de Orense
en la reposición solemne del crucifijo en la escuela organizado por las autoridades franquistas. Desde 1937 dirigió Misión, cofundado con Otero Pedrayo, pero fue desde 1938 cuando comenzó a colaborar con la región con artículos al servicio de los sublevados, consumándose lo que sus antiguos compañeros en el exilio consideraron una traición a los ideales galleguistas, simbolizada en la frase de Castelao que Castelao dejó siempre en Galiza. Dicía Risco cuando Risco era alguien. Franquismo. En 1940 publica el trabajo etnográfico El fin del mundo en la tradición popular gallega y en 1944 el libro Historia de los judíos desde la destrucción del templo. Reside durante un tiempo en Pamplona y colabora con el pueblo navarro. Y en 1945 se traslada a Madrid, donde colabora con El Español, Pueblo y La Estafeta Literaria y publica en 1947 Satanás, biografía del diablo. Regresa de Ourense en 1948. Gracias a los esfuerzos de sus amigos galleguistas Otero Pedrayo y Francisco Fernández del Riego, Risco vuelve a escribir en gallego en su estudio de etnografía para la historia de Galiza, dirigida por Otero Pedrayo, en la traducción de la novela de Camilo José Cela. La familia de Pascual Duarte, realizada en 1951, y en el retrato de Sur Sum Corda, de 1957. Pero será el castellano la lengua que utiliza en el número 2 de Grial y en el resto de su producción literaria, entre la que destaca La Puerta de Paja, que fue finalista del Premio Nadal de 1952 y que publica en 1953 con gran éxito de crítica. Escribe también La Tiara de Saitafernes, Gamalandafa y La verídica historia del niño de dos cabezas de Promonta, que quedan inéditas por falta de editores interesados. Risco se jubila en 1954, pero continúa publicando trabajos de etnografía en la prensa gallega. En 1961 publica Leria, recopilación de textos de antes de la Guerra Civil Española. Risco muere el 30 de abril de 1963 en su cama de Orense, unos días después de que el gobierno franquista le concediera la medalla de Alfonso X. Ideología. El pensamiento político de Risco se basa en la crítica romántica a la modernidad, considerada como decadencia y abandono de las formas de vida más puras y legítimas, al tiempo que exalta la irracionalidad, el misticismo y la religiosidad popular. Por eso mismo rechazará la literatura realista. Risco también desprecia la civilización mediterránea y defiende el celtismo y el atlanticismo, por lo que mirará a Portugal y en especial a Irlanda por su catolicismo y por la lucha victoriosa contra el Imperio inglés. Manifestó desde joven ideas racistas, que con el paso del tiempo se conformaron como antisemitas. Epígono del esencialismo de Manuel Murguía, en cuanto al concepto de nación, vio a la península ibérica como divisible en dos a partir del río Duero. La zona norte sería aria y superior, y la sur semita e inferior. Alabó al nazismo como reacción vital de la nación alemana. La Galicia verdadera, para Risco, es la tradicional, la de los labriegos y marineros, y esa es la Galicia en la que guarda la esencia de la raza, el sentimiento religioso de la tierra. Obra literaria. La totalidad de la obra literaria de Vicente Risco va a ser trasunto de su pensamiento filosófico y político. Su primer texto literario es el relato breve do caso que lle aconteceu a doctor Albeiros, centrado en el tema del esoterismo y la magia. Las siguientes obras de Risco van a estar basadas en leyendas y tradiciones populares, O Lobo de Asente, 1923,
Y a través de oro, a través de alquitrán, 1925. De 1926 es el cuadro dramático, Acoutada, centrado en el sentimiento de la tierra y del regreso a los orígenes de los antepasados, a los orígenes, a los antepasados. En 1927 publicó en Nos algunos capítulos de una novela que no terminaría, Os europeos de en Abrantes, una sátira contra algunos conocidos de la intelectualidad de Orense. Su única novela en lengua gallega, O porco de pé, muestra su concepción espiritual de la historia, contraria al materialismo y al mundo moderno. Tras la guerra civil publicaría algunas obras en castellano, entre las que destaca la novela La puerta de paja. En 1928 es la obra de O bufón de El Rey. Bueno, está visto. Más allá de las diferencias ideológicas, espera, esto de qué dijo de los nazis, esto cuando lo dijo. Ponme la puñetera página. Que a mí, O porco de pe, me parece que es una de las una clara la burla al capitalismo. A ver, dime, joder. ¿Qué mierda de conexión a internet, por Dios? Pero voy a... Sí, vale. Esto sigue emitiendo, ¿no? No voy a ser que se haya comido algo. O sea, lo del cambio de Risco es que hay que entenderlo. Si escribió artículos a favor de los sublevados, porque Risco se quedó en Galicia, se quedó en España, y Galicia fue de las primeras regiones de España que cayeron en manos de los franquistas. Entonces no me extraña nada que escribiera artículos al servicio de los sublevados, al igual que lo hizo Unamuno. Pero esto, lo que dijo de los nazis, esto lo quiero saber en cuándo lo dijo.
O sea, que fuera antisemita no me extraña. Porque la verdad, siendo un católico de estos puristas. A ver, sí, pero no me estás diciendo nada de riesgo aquí. Estoy consultando las referencias, pero no parece que haya aquí. Sea, sí, el antisemitismo de Vicente Risco, pero. Bueno, si alguno lo encuentra, por favor que me comparta la fecha en que dijo eso de los nazis. Porque claro, si fue en medio del franquismo, pues tampoco me extraña nada. Pues tampoco le vamos a presuponer que era un imbécil del todo, sobre todo cuando su libro al menos parece un ensayo de una persona cabal, o sea, parece la obra de una persona cabal. Claro, yo es que he ido a la Wikipedia y no sabía que me iba a encontrar. Pero bueno, vamos a empezar O porco de pez, de Vicente Risco. Porco de P de 1928. Y empieza así. Na posguerra, don Celidonio ascendeu de porco a marrán e chegou a alcalde. Aparenta inflou como a folda gaita. Agora é presidente da Xuntanza Cidadá e de outras sociedades. Aparenta botou abrigo de chinchilla e petigrís. Fixeron casa nova e teñen outro automóvil. Aínda podían ter máis. Vouvos referir a vida de don Celidonio e do seu sogro, o principal Baldomero, García. Aquel que lles berraba aos seus mancebos. Cando na miña casa entra unha peseta para que volvas a ir compre facer un expediente. Deste xeito, veredes o que vai de tempos a tempos. De tempos a tempos. De camiño, tamén vos hei contar algo do seu antitético antagonista, o doutor Albeiros, o libertador da momia de Tutankamen. Pois se non pode concebir a unha sen a outra, xa que ademais de todas as
outras cousas que aquí se han de ver alquímicamente con respecto ao diño do diñeiro, o doutor Albeiros e o Solve e don Celidonio e o Coágula. Non abrir mal unha definición de entelequias. Coágula. Teño eu feita a descuberta da lei do diñeiro, que hoxe é a lei fundamental da economía política. Esta lei é a seguinte. O diñeiro atraese un ao outro en razón directa da súa masa, es en consideración o cadrado da distancia. Cando eu expusen esta lei na mesa do fondo do café Novelty, ao lado da porta de espelliños biselados, por onde un vai o mesadeiro, díxome a ser das airas. Esa non é descoberta. Iso non é máis que a lei da acumulación da supervalía, de Carlos Marx. Esa lei é a que fai concentrar o capital. E ademais é unha cousa boa, como vostede pode ver no párrafo 18 do capítulo 2 do resume de Bujarín. Porque soamente mediante a concentración do capital se pode chegar a unha socialización centralizada da producción. E soamente estando a producción centralizada se pode chegar á organización comunista. A causa non ten volta. O señor Daniel das Airas fixo os cartos que tiña cos réditos, coas hipotecas e cos pautos de retro. O seu fillo, Samuel, fixo-os medrar polo mesmo procedemento. Así foi como se fixo coa fábrica e coas minas. O neto, o Aser, é comunista. O pai e mailo avó non fixeron máis que preparar o advenimento do comunismo. Se tarda moito en vir, o Aser seguirá cos preparativos. Bo, que máis ten? Para o meu bolso non a correr onde xa máis a plusvalía, nin o comunismo, nin sen el. A ver se corre para o de don Celidonio. E máis para o de Samuel das Airas. Solve. Fora Carlos Marx, fora eu, quen descubriu a lei do diñeiro, o que sei é que dar dase. Ora tamén, cando o diñeiro lle pega a forza centrífuga, como lle acontece cando eu xunto unhas cadelas, daquela non hai quen que no conte, débala a escoa como a auga. Don Celidonio é gordo e artrítico. O carrolo saille para fora. Na calva ten unha que outra cerda. Ten as fazulas hipertrofiadas, da cor do magro do somón. E tan lustrosas que semella que botan un to derretido. As nádegas e o bandullo vanselle un pouco para baixo. O lardo rezúmalle por todo o corpo. E no verán, sudao en regueiros aceitosos e en pingotas vastas, como as que deitan os chourizos cando están no fumeiro. Así como é graxento o corpo, tamén é o miolo de don Celidonio. Se lle escachasen a testa, que tiña que ser un con pau de ferro e picaraña, en lugar dunha sesada había a topar un unto. Corpo e alma, tanto ten, todo é graxa e manteiga. Don Celidonio é igual por dentro que por fora, carne e espírito son a mesma zorza, misturada e revolta, co mesmo adubo de ourego e pemento. Pois don Celidonio veu a de Castela, de mancebo do Baldomero García, onde botou moitos anos curtindo os sabañóns, enzoufado no aceite e no bacallao. Tamén Baldomero García viñera de Castela, vendendo queixo de pé de mulo polas portas, cunha blusa azul curta
Cirigoras e chapeu coma o dos charros de Salamanca. Era pequeno, feito de cordas e sarmentos, e tiña a gadoupa engruñada, adoito para apañar as cadelas. A poder de pasar fame, puxo unha tenda nun buraco cheirento e escuro, alumado con vela de sebo, e durmía na trastenda. Despois gañou e chegou a mercar a casoupa na que vivía. Logo gañou máis, alugou a tenda e mudouse para outra migrante. E trouxo da súa terra a dona emerenciana, co seu capacho e o seu periquito no cume do peinado, que metía na praza de moeda falsa e rifaba coas regateiras e cos parroquianos. E a Nicasia, a filla, a que non deixaba medrar a nai, que tiña un xenio como un can adoecido. Os tres cheiraban a bravío, como as cabras, mas a forza de fame aforraban e daban réditos. E chegaron a mercar outra casa na Praza Maior. E despois gañaron máis e mercaron a casa na que vivían e tiñan a tenda e as rendas dun señor velliño que ali morreu e que lles debía cartos. E foronse achinando. A larota era boa, mas o negocio ía para adiante. E por fin arriscáronse a levar a tenda para a Praza Maior, xa que non tiñan que pagar aluguer. Daquela foi cando trouxeron ao Celidonio. Había na vila comerciantes vellos de moita fachenda que andaban no comercio, cun pucho negro de raso de seda e trataban coa xente principal. Cando Baldomero ía algún domingo pola rúa, co seu vestido gris, e topaba con aqueles comerciantes tan aseñorados, de bimba e barba, de sobre todo negro, e botiñas de charol, que paseaban o mellor co presidente da audiencia, o Baldomero saudaba moi humilde, sacando o chapeu. Usted lo pase bien, don Laureano, que vaya usted con Dios, don Nicanor. Eles acenaban complacentes coa testa, dende o seu señorío, e respondían moi graves. Adiós, Baldomero. E seguían para adiante, latricando co presidente da audiencia. Don Laureano crevou, e o seu negocio foi a dar as mans do Baldomero. Don Nicanor morreu, e os familiares meteron empeños para que o Baldomero lle escollese o traspaso. Cando chegou don Celidonio, o seu principal non levaba aínda garabata. Daquela don Celidonio era un rapaz moi novo, gordo e case bonito. Se non cheirase a queixo fresco e aceite, e aínda por tempo sagaz, aínda. A filla de Baldomero estaba feita ao cheiro. Era máis bella que don Celidonio, máis ancha que alta, e non tiña pescozo. Non era tan enrabechada nin tan rabela como a nai. Cortaba tan ben o sabrón cun aramio delgadiño que máis ben daba de menos que de máis. Anque xa ascenderan a ter mostrador de mármore. O que tiña na outra tenda era de zinc. Principal e mancebo levaban a longa blusa azul do seu mester. Nela don Celidonio limpaba as mans e soaba os mocos, e o Baldomero sacaba a pinga e lle caía do nariz no inverno. Por aquel tempo, o Baldomero tiña unha capa con bandas encarnadas e un traxe gris, mercado nunha tenda de roupas feitas. Dona emerenciana puña mantilla os domingos. Os domingos os eran ian o matrimonio. A filla e don Celidonio por unha estrada adiante, case sempre calados.
O resto do día, dona Menenciana empregábao en rifar come coa filla, con don Celidonio e cos veciños. Un día, dona Merenciana enrabecheuse de tal forma porque lle faltaron tres cadelas que se puso negra como un condenado e morreu de xenio, botando lume polos ollos. Como non podía falar, engarabitaba as mans adoecida. A alma volvíase a rayos e centellas e botou unha polo bico, ardendo como unha momosena do inferno. Foi o modo de poñer en garabata Baldomero don Celidonio. E don Celidonio, que se lle fora o medo cerval que lle puña dona Merenciana, casou coa filla e o pai interesouno no negocio. Eu non quero de ninguna maneira imaginar o que sería a noite de bodas, aunque dende logo había de ser cousa digna de ser referida. Debeu ser un idilio o de don Celidonio con aquela rebola, enzoufado, farturento e espeso, que se podería cortar con coitelo como o touciño e pesar pola libra galega. Eu quixera cantar estes amores crasos e lardeiros, aquela mistura farta de dúas almas que se derreten unha na outra como se derrete na tixola a graxa dos rosóns. Prácidos amores amansados, de tépeda quentura, que avala a alma dormiñenta, que se sente por eles lubrificada, e sente un prazer dondo elene, como cando lle untan a un o nariz con sebo para curar un constipado, ou a barriga cunha untura de aceite de ruda, para sandar unha dor de ventre, cunhas fregas suaves, a gusto e a modiño. Así como dona Emerenciana morreu do mal xenio, Baldomero García do comercio desta praza morreu tamén como vivira, morreu restreñido. Toda a vida fora unha raña que non pensou máis que en apretar e apretar e apretar. Apretar a bolsa, apretar a gorxa, apretar a barriga e ao final apretou a tripa e xa non andou máis. Morreu aforrando. O xastre Nogueira fixo de don Celidonio un señor. Chaqueta, chaleque negros, pantalón de listas, camisola branca, cocolo almidonado, garabata escura con clavillo de brillantes, leontina de ouro, delgadiña, nos bolsos de abaixo do chaleque, botinas lustradas, polainas grises, bimba na cabeza, sortellas nos dedos, con pedras finas, guantes de gamuza, abrigo de pele, sobre todo con solapa de raso de seda, reloxo de ouro, moedeiro de ouro, carteira de pel de Rusia, caiada de xaba, pipa de ámbar para o pito e para puro, pano de seda para os mocos. Tamén ten traxes de levita, de chaqué e de fraqué, de que meteu os miolos na chisteira, na chistera, don Celidonio fíxose outro. Cando come, aínda fai clapé, clapé como aos porcos na maseira, mais xa non come cos dedos, nin lambe o prato con os convites. Eu penso que non é que metese a testa na chistera, senón a chistera que se lle meteu na testa, de sorte que hoxe domina toda a súa psicoloxía. Unha chistera semella que non ten nada dentro. Dades ya a un destes presdisitadores ou ilusionistas que fan títeres nos teatros, mester que precisa protección por parte do Estado pola trascendencia da súa función social. O ilusionismo enche de abondo a necesidade sobrenatural, de milagre que pode sentir o público das varietés. E principia a tirar dela fitas de cores. Ovos, pombas de ceiba e boa, vasos de auga con peixes vivos, bonecos, flores, nenos pequenos. E aínda pode que haxa algún que saque automóviles, casas,
e canto se lle meta na súa fantasía de máxico de barracón. Mais iso non vale ren. O que ninguén pensa é que unha chistera tamén vale, leva dentro ideas. E máis leva todas as que enchen os diarios de sesións das cámaras, as actas dos concellos e das deputacións, as revistas académicas, os artigos de fondo e a gaceta. Hai moitos que na mentres non apuxeron, eran calqueras, e despois chegaron a ministros. Ideas foi o que tirou da chistera don Celidonio. Todo o que hoxe sabe tocante a orde social, a lei do progreso, o principio da autoridade, os adiantos das ciencias e as maravillas da mecánica e da electricidade. E pouco máis é o que convencemento de que son unha gran cousa, como dicía da virtude o director, redactor, administrador, repartidor da Ilustración Gallega, e presidente, fundador, secretario da Academia de Escritores Galegos Laureados. Sacou unos da chistera. Non é que don Celidonio non levase antes dentro do corpo todos aqueles principios, todos aqueles respetables e inconmovibles axiomas en que asenta toda a sociedade ben construída, e que se en algún tempo padeceron esquecidos, hoxe, gracias aos providenciais gobernos que con sabencia guían os destinos dos povos, volven a ser base e asento e pedra angular da civilización. Mais esas ideas, antes de ter chistera, eran aínda esvaídas modulacións da enerxía digestiva a bateren docemente nas cordas do escaso sistema nervioso, sen que pasasen de ser exixencias do aparello gastrointestinal que para que se precisaren en conceptos. Foi preciso que don Celidonio adaptase a súa cúpula unha caixa de resonancia para que se converteran en flatulencias ideolóxicas. Podemos sentar esta derradeira hipótese de colaboración do ventre coa chistera na formación da ideoloxía de don Celidonio, baseándonos nas doutrinas de Turró, que pon a orixe da intelixencia nas sensacións tróficas, porque se segundo iso, a fame é a que dá nacencia o coñecemento. Que non fará a fartura? A chistera ergueu, non a alzada física, senón tamén a alzada moral de don Celidonio. A chistera abriulle as portas da representación pública. Don Celidonio moraba xa na Praza Maior e guardaba a roupa nun armario de espello. Tiña 4 mancebos e tiña que quen lle levara as contas. Era accionista do Banco de España, da luz eléctrica e dos teléfonos urbanos. A pouco principiou a tratar en grande en fariñas. A fariña de Castela, antes todos dicían que tiña cal. Ese de pedra caliza fabrican en Francia polvos de arroz, ben se ve que a xente non é descamiñada. E a salchicha castelá que el vendía estreitiña, que mesmo semellaba morcilla da que levan os municipais para botarlles os cans que andaban sen bozo? Pois tamén din que fan das bestas, dos machos, dos cabalos e dos burros que morren de morte natural, e por iso lle botan tanto picante e tanto adubo, para que a xente non sinta o sabucho. Outro tanto se pode dicir da mortadela, que por iso pica con salmoira, das linguas a la escarlata, envermelladas con pintura, para que non se vexa os días ou meses que leva morta cando a prepararon, ou a triste doenza de que morreu o dono. A cabeza de jabalí é cousa mellor sabida. Esta sabese ben en que os que a preparan mercan para iso as sobras dos pratos dos hóspedes dos hotéis e das pousadas e pican a ben picada. A xente que come de tenda non se decata de que os métodos científicos dos envenenadores de Chicago se achan hoxe estesos e postos en práctica por case todo o mundo. E pensan que comen pementos, melocotóns e froitas escarchadas, e membrillo en caixa, e o que comen son peladuras de patacas e de nabo, cañotos de berza, pau, virutas,
e trapos bellos preparados na botica. Bótanlles uns ácidos e uns mesunxes que semellan cousa de comer. Os orillóns, por exemplo, son cachos de coiro con zucre e unha esencia. O máis digno de nota polo ben discurrida que está é a fabricación do bacallao. Este prepárase con trapos vellos prensados con aceite de liñaza disolto con alcohol de arder, que logo se evapora nun forno especial e deixa o gusto ao do bacallao verdadeiro. Cando foi da guerra, empregaban para isto os algodóns e as gasas e vendaxes, usados nos hospitais e das ambulancias, e a roupa interior dos mortos. As aletas sacanas tamén das lavaduras dos hotéis, dos cuartéis e aínda das casas. As fábricas de bacallao teñen asentes en todos lados para mercalas. Deste xeito, acontece con seguridade que as aletas de bacallao que arrestora tedes na mesa nun a fonte de capa cocido con patacas con aceite rustrido de pemento que é como está mellor aunque o pemento sexa serruxe tinguido. Por máis que tamén guisado na tarteira, capa de bacallao, capa de patacas, cortadas como para fritir, con ben aceite e cebola, tamén está moi ben. Estiveron xa en moitas follas de bacallao, que outros comeron cocido non outro guiso, e quen sabe de se chucharon elas. E non queremos falar das pastas para a sopa, dos flans huevos e das 300.000 porcalladas que nos venden e comemos. A industria moderna non hai cousa que non faga, non hai onde non chegue o progreso do século XX. E o que dicía outro, neste mundo todo se lle aproveita. E o que dicía don Celidonio pola muller, mini caixa é moi habilidosa, de cualquier cochinada pase un plato. Tambén campaba don Celidonio que fixo unha conquista. Falando de certo, foi ela a que o buscou. Era unha bellona farangueira despeitada, mas aínda en bo uso, e máis que nada, era unha dona principal, que soamente trataba con xente de categoría. Enfeitada con prendas con pedras falsas e gallos adubíos, aquela bella gaiteira, maquillada, oxixenada e peiteada ao garzón, aquela soberbia e respetable viúva de reis, de ministros, de cardenais e de xenerais, pasaba antes a rentes de don Celidonio, co seu contexto de señoróns, con boa roupa e con decorados, que falaban como a campá grande da catedral, e tan sequera reparaban el. Aquela dona, aínda fermosa, digan o que queiran, churrosqueira e chea dun engado que ten mal para os homes, era política. A política, esa aduaneira que nunca perde as mañás, que se deita con todos, e poucos son os que erguérense do seu leito de plumas perfumado e mol, atopan a roupa que traían onde a puseron. Tampouco a don Celidonio non se lleían os aires tras dela. Non vira aínda o negocio no seu trato. De o touciño de porco matado ou porco morredizo, o aceite aunque fose de tasa, e as fariñas da súa terra, misturadas con serruxe e con cal, tiñan máis densidade que non a beleza vaporosa espiritual de máis para el, daquela dona fidalga e finiquiteira. Mais a chistera abriulle os ollos. A política de que viu enchisterado e levitado, principiou a chiscarlle o ollo cando o atapaba, e como él de primeiras non semillaba de catarse, chegou a cenarlle coa man dende a fiestra. Tanto fixo que don Celidonio, ao fin de se rendeu a ela non puido estar con él máis derretida. Do seu trato coa política, sacou don Celidonio moito proveito. Chegou a se inteirar
de que existía unha sorte de aparatiños ou cousas así chamados libros, da feitura dos que tiña na tenda o seu tenedor, mas que en troques de ter números escritos a man, tiñan letra de imprenta, igual que os periódicos esos que traen as noticias, de que serven para empaquetar para outros usos reservados e traseiros. E aqueles aparatiños, case todos eran moito máis pequenos que os da tenda, algúns señores refollaban e lían neles como el tiña visto que outros facían tamén cos periódicos. Claro está que había moitos que non os tiñan máis que por gusto de telos, enrigleirados en alzadeiros como os da súa tenda. Esta foi a súa máis sonada descuberta. Naturalmente, que el tiña visto xa cousas moito mellores. Onde se ian comparar? O gramófono e a radio. Aquelas sí que eran invencións ben prodixiosas. A radio, sobre todo. Mira que estamos aquí escoitando o que están cantando en Londres. Mesmo semella cousa do demo. É unha monada. Todos os señores de xeito de Don Celidonio están predestinados a teren un aparello de galena, como que a radio case se inventou para eles. Por iso, non deixou de chamarlle a atención a Don Celidonio aquilo dos libros, e púsose a matinar canto gañarían os fabricantes de libros. Cando soubo que os facían os impresores, inda se pausou, pasmou máis. Moito debían saber os impresores para facer libros que o mesmo falando de comercio, que de política, que de inventos, que de todo, ata de toros. E logo que ata os fan en linguas estranxeiras, en francés, en inglés, son capaces de facelos en chino. Se o xastre Nogueira foi quen fixo o señor a Don Celidonio, quen fixo o señor a súa muller foi a política. A pesar de levar sombreiro, ela e as fillas, que andaban nun colexo de monxas, non había de qué. A costureira non tiña poder para conferir ordes de cabalería. Ela foi a primeira que se decatou dos sorrisos garimosos da coqueta bella para o seu home. Animou-no e principou a darse tono, a falar coas súas amigas, do alcalde e dos deputados provinciais. Por algo se empeza. De que casara, Nicasia García mellorara o de físico no senso da latitude. En peso e volume gañou o que perdeu en pescozo. E moito máis aínda, collera a feitura dun tarro como os das boticas, que tiñan a tenda para pementa en pó. Mais dentro dela, pouca pementa había, por máis que Danai herdara algo de xeño enrabechado. Despois, co sombreiro, a peliza, o pescozo e o bolso na man, ollada a certa distancia, semillaba unha señora feita dereita. De preto, o bafo cheiraba lle a allo, mais calquera lle dicía. Era tan franca que lle as dicía na cara a calquera, a iso. As fillas eran grandeiras, moles e seborrentas, leitosas, esbrancuxadas, enxaugadas, deslucidas, distinguidas, descoloridas, como se chovese moito por elas ou estivesen moito tempo na auga e esmarchase a pintura, imitantes das súas bonecas feitas de queixo fresco, inspiradas na mocedade menos mal de Don Celidonio. Comparecencia de manteigas en sal. Non ruín de todo, é doada para recibir a cheda eficaz para os namourozos da grasenta fortuna achegada pola tenda. Aqueles encantiños xa sabían dicir, e logo faiche ti boa faltiña ou estate por aí que xa te... aqueles encantiños xa sabían dicir. E logo faiche ti boa faltiña, e estate por aí que xa te chamarei. En o colexo aprender a dicir comment vous portez-vous, très bien, merci,
a tocar o piano e a cantar. Dous amores, unha noite na eira do trigo e a java. Ainda mostraban a súa exquisita distinción falando da caraba, pondose nun plan jamón e haciendo el indio. As nenas, polo tanto, estaban en disposición de alternar. Había base para o ascenso. Don Celidoño era suscriptor do ABC. Sempre resulta ben que na casa de un se vexa por riba da mesa o boletín de Don Torcuato, que é o periódico dos ricos e o que defende a orde social e a integridade da patria, para que se decate a xente de que é unha persoa ben situada e que non ten nos miolos a esas mouras vexigas que lles nacen algúns e que se chaman ideas. Aparte de que o ABC trae moitos santos ben bonitiños e moitas follas e presta, polo tanto, moito servicio nunha casa onde se come ben. Don Celidoño principiou a carreira en calidade de forza viva. Venme de canto que non é doado explicar o que son as forzas vivas. As forzas vivas son unha entidade misteriosa e invisible que debe ter un poder extraño e tremendo, xa que non sae a relucir máis que nos instantes solemnes da vida dos povos, ou nos casos de calamidade pública, como o Moloch dos fenicios. Todo Dios fala dela e ninguén pode dicir como é. Manténse nunha altura que ninguén pode abranger, calada e reservada como un deus. Observade como dixen entidade e non entidades, porque as forzas vivas en desamais operan isoladamente, arredadas unhas das outras, senón de coté xuntas, en feixa apreixado, de tal forma e tan estreita misturanza e cumprida unidade que certamente non hai forma correcta de que digamos unha forza viva, mas compre dicir sempre as forzas vivas, como as soltas non tiveran existencia. Son unha sorte de santa compaña, ou como a hoste dos Dian Ko Chohan, ou como os cabiros de Samotracia, ou como as madres misteriosas de que Fausto foi buscar armado cunha chave de ouro, guiado por un trevé de acceso, ou como as parcas, ou como as micénides, ou como calquera outra divinidade corporativa, xa que agora se leva tanto corporativo, das que se acochan nas máis escuras covas olímpicas. Facer non fan ren. Xúntanse, deliberan e móvense dun xeito inconcreto e vago, por medio de telegramas e comisións, que son a súa exteriorización visible, sen que tal exteriorización poida dar idea do recóndito ser de que son emisarios. Nunha destas comisións figurou Don Celidoño, co gallo dunhas aceras para as que cobizaban unha subvención do Estado, xuntáronse as forzas vivas no salón da Deputación Provincial, entre peluche verde, retratos de etiqueta con cruces e bandas e arañas de vidro. Abatidos os estores brasonados de comporteiros de uniforme en todas as portas. A sesión foi magna, houve fermosos e atinados discursos onde o progreso dos povos modernos foi posto no lugar que merecía, onde os exemplos de Londres, Berlín, Lyon, Melbourne, Tokio, Milán, Ottawa, Nova York, Chicago e San Francisco de California animaron os congregados a traballar polas aceras con entusiasmo e con fe, ou voluminosos e documentados informes de enxeñeiros e arquitectos, ou presupostos cheos de cálculos comparativos dos secretarios das corporacións, ou eruditas disertacións históricas sobre o pasado e porvir da cidade, ou lunch recuncaron unha e outra vez, e na terceira sesión, despois de madurar de maduro exame, remataron por nomear unha comisión para que fose a Madrid falar co ministro de Fomento.
En Madrid, don Celidonio divertiuse ben. A su mención, o último, conseguir non se conseguiu e as aceras non se non fixeron. Mas o ministro estivo moi fino, prometeu facer cando estivese da súa man, e a comisión saíu moi satisfeita da súa entrevista. Despois pasaron uns días de pandiga. O expolista de don Celidonio foi o enxeñeiro da deputación que pavoneaba coa súa ciencia de Madrid. Era deses que din, bajaba yo por la acera de la calle de Alcalá e al meterme por el barquillo donde yo vivía, en el 23 segunda izquierda, encima de una tienda de calzado que hay al lado del bazar de Pérez, cuando en la misma esquina donde hoy está el Banco de Español del Río de la Plata, encontré etcétera, etcétera, etcétera. Hay que ver o exquisito, o riguroso cuidado, a prolixa exactitude, a precisión minuciosa e detallada que ponen na localización topográfica dos máis banais acontecementos da súa vida cortesana os que van a Madrid. Observade que todos gastan moito máis tempo incomparablemente en dicir onde foi que en referir o que pasou. Como o que pasou sendo en Madrid non ten importancia, o que ten importancia é que fose en Madrid. E acontecido ali, calquera cousa ten importancia, por o mero feito de ser precisamente en Madrid. Por lo tanto, compre localizar os acontecementos que un refire en un sitio de madrileñismo tan patente que non admita confusión posible e que resulte expresado dun xeito cabal nas verbas de toponimia urbana que emprega. Non hai que dar lugar a que os amigos que escoitan poidan sospeitar que o que fala non ten de Madrid unha coñecencia tan cumprida como se fora nado baixo as faldras da Cibeles. Calquera erro nesta materia, sendo como é a de Madrid unha ciencia exacta, non solamente estripa o conto, pois sempre haberá quen saia rectificando o narrador, e aínda pode acontecer que se arme por fía se a rúa do Marqués de Leganés é a primeira ou a segunda boca calle a man dereita segundo se sobe de San Bernardo, e aínda haberá quen saque un lápiz en principio a trazar riscadelas nun papel dicindo esta é a praza de Santo Domingo, aquí vais a ser para a praza de Isabel II, aquí vai San Bernardo, ver aquí o café tal, etc. Senón que tamén se compromete fondamente o creto do narrador. Facede o experimento e veredes como todos lles interesa máis o plano de Madrid que non o que ia descontar. Por iso hai nos máis discretos que para mostraren que estiveron en Madrid non din ren, e soamente deixan o chapeu como a que non quere a cousa, de forma que se poida ler no forro Rivas Preciados ou Gabán para que se vexa a etiqueta da calle da Cruz ou da Espoz y Mina. Don Celidonio viu en Madrid o que nunca vira, o metro, a bola de gobernación, a parada, ata viu o rei coa raíña e os infantes e moita familia nun palco do Real. Nos teatros viu pezas de moita risa, con moitos chistes e con mulleres que mostraban todo o que Deus lles deu. Aquí non sei que lle gustou a don Celidonio, e máis aínda o que facían ao saíren do teatro, cando a noite tende o seu manto e florecen as rúas con engados baratiños baixo firmamento e o ceo azul. O certo é que non hai como Madrid. Levaron a un concerto. Claro está que en cada tocata botou unha soneca, co disimulo maior que puido, mas comprendeu que aquilo debía de ser cousa ben boa, pois a xente aplaudía moito e había moitos tocando. E sentiu moito non levar as fillas, que entenderían aquilo. Dunha das veces que prendeu no sono, principiou a roncar con estrondo. Tocaban as nubes de Debussy. E de súpeto, o roncar de don Celidonio rolou horrísono, rodante, como un tremendo trono por riba do teatro arrepiado,
como si las nubes que la orquesta diseñaba tomasen corpo real e bateran una na outra en espantosa treboada. O estornudo que botou don Celidonio cando o espertaron soou como o chas da chispa e o bater do pararraios da paralizada batuta do director da orquesta. O enxeñeiro levou a don Celidonio cas dunha dona italiana onde entraron pola cancela entreaberta, fregando o pasar no corpo dunha muller calada envolta na penumbra dun longo portal, e que lle xergueu unha cortina para que entraren na sala baixa, onde a señora enorme, rouca e bigotuda, tapando cunha bata antiga, azul pálida, as carnes sobre abondosas, fofas hinchadas, desfeitas en brandura e gordura, augacenta e xelatinosa como unha caixa de jalea, mostrando unha face chea de pintas e vinchoncas, semellaba pousada no diván de damasco marelo con almofadas e coxins de brocado e tapicería. O gran Buda de Ramakura, do que a mesiña oriental que tiña diante co té, o licor, os bombóns, os pitos, era a mesa de ofrendas. Feminino Buda vivente era moderna de ferro e de carne, filla de Moya, libertadora inmorrente do rayo celeste pechado na materia cega do demiurgo, avatara da Helena de Homero e Simón Mago, descendencia inesgotable do sangue virxinal deitado en sacrificio en Pafos e Babilonia, Astarte, Lilith, Nana, Nonó, divina, infecunda, afogadora dos sermolos da vida, creadora de nirvanas, poboadora do limbo, acalmadora da febre, descanso da libido, resolutora do problema do sexo de Freuds e Marañóns, mar estañado do final da vida. Ego te absolvo! Vinde, enxeñeiro sabido, testa acugulada de cálculos e de fórmulas, encarnación da mecánica da ciencia aplicada. E ti, don Celidonio, xeño da suma sen resta, ventre acugulado de farrapos de circulación fiduciaria. Sodes a ciencia e o capital, sodes os donos do presente e do futuro do mundo. Vinde a prestar a vosa homenaxe a Venus Victrix. Por baixo dos seus xamóns, habedes pasar, mal que vos pese. Atrás dele habedes andar cheirando como aos cans as cadelas. Veraquí o pasado futuro inmenso, pesado, inmóvil como a un Himalaya de carne. Baixen as varas da vosa soberbia e vinde e lamer as carrañas dos pés. Veraquí o burato por onde escoa a civilización. Don Celidonio pasmouse dos diváns e cortinaxes de damasco marelo, dos espellos, das cornucopias, dos plafóns, dos recados, dos confidentes dourados, dos tapices, das credencias, da alfombra, dos púcaros de China con flores frescas, das peles de raras bestas, do cheiro de pachuli de Shenzhen, que facía cóxegas na gorxa e subía a cabeza. Frente a imponente deidade, unha riola de fermosas mulleres enchía outro diván. Non levaban máis que unha camisa atada aos brancos ombreiros, con lazadas rosa ou azul facendo xogo cun xustillo, e coas ligas con que asustaban as medias por riba dos xeonllos. Os zapatos eran de tacón Luis XV. As faces eran como grandes rosas vermellas, cos bicos entreabertos mostrando os dentes brancos, alguna puntiña encarnada da lingua collida entre os dentes, e os ollos brillantes como de esmalte, onde xogaba a luz. O principio case non distinguiu ben, desvistado polos esplendores de luxo e de carne daquela cova máxica das mil e unha noites e moitas máis, daquel Edén encantado, daquel lugar de delicias no que todo era pasmo e maravilla,
onde o amor ledo e rideiro andaba solto, aboiando no aire, borboloteando arredor das frontes que acariñaba coas súas leves asas de mosca e de ilusión, mosca tse-tse, que en lugar do sono infunde o deseso, pulsando as cordas do gran simpático cunha uña de onio e de oxis, prendendo sanguíñas rosas no baixo ventre de que atinaba a entrar naquel paraíso de milagre. Non sabía ben onde estaba. Parecíalle que estaba nun mundo de vapor e de soño. Sofocouse todo, púsose como un pemento oscuro, o sangue batía e nas tempas e íase a cabeza. Como entre opalescencias e de anís disolto na auga, enxergaba as testas douradas, arrepiadas como as dos papúas de Nova Guinea, ou escuras e lambidas, e unha morena coa carreira moi aberta, que se cría no deber de levar unha enorme peineta vermella e monudeaba baixinho unha cantiga da que outra, coa testa deitada soñadora no seu ombreiro, levaba o compás petando Agustiño coa punta do pé na alfombra. Había outra morena, xea e lanzal, coas patillas cuspidas apegadas nas fazulas firmes, onde un podería chantar os dentes como a unha laranxa e peitos de bailadora de rumba. Don Celidonio sentiu un arreguizo que lle remexía os untos e non podía revolver a lingua. Don Celidonio estaba en celo. Por fin o enxeñeiro foi sacar parella para o enxebre baile das aguas brancas. Don Celidonio levou tamén a súa morena. A escaleira alfombrada e cheirando a común levaba o paraíso de Mahoma. Na cámara de espellos e almofadas, cando don Celidonio quiso consumar o atentado, a fermosa deulle un tarantán que o deixou deitado no leito. Logo, en principio, a cachoubar o lavabo. E foi tal a ollada dos seus ollos que don Celidonio tremeu de medo. Acordáronlle os ollos da sogra, que en gloria estea, e o seu folgo amoroso tronzouse e deitouse como a cana no vento. Ollou para a porta pechada con chave e ferrollo, ollou para o chaleque, deitado nunha butaca, onde tiña carteira, ollou para as barreñas e esponxas nas que andaba a fermosa, e cun arrepío espantoso imaginou o fraude, o furto, o roubo, a morte, o asesinato, a leivosía, o ensañamento, a premeditación, a nocturnidade, a estrangulación, o coitelo, o puñal, a navalla da barba, as tesoiras, a corda de esparto, o martelo, a picaraña, o patíbulo, o cadarso, todos os suplicios de todas as torturas e todos os xéneros de morte, e sen atreverse nin tan sequera a reburir. Xa viña outra, disposta a principiar os preparos para a sesión de ximnasia rítmica. El comprendeu por fin e quiso protestar. Respondeu en lingua estranxeira. Chamoulle mon amour. Don Celidonio non entendía, nin ela se mellaba a comprender. Tivo que ter resignación e prestarse a que se lle aplicasen os sabios cuidados da clínica francesa. Suar suou, pero menos mal. En Madrid oíu falar moito don Celidonio nunha cousa que é así que era arrepiante. Os sindicalistas. Eran uns obreiros que había en Barcelona que andaban polas rúas armados con pistolas automáticas, atrás dos ricos, dos fabricantes e negociantes. Onde vían un, tirábanlle unha man de tiros e deixaban o seco. Mataban neles como aos coellos. Apareceran tamén en Zaragoza e en Valencia. Don Celidonio colleu tanto medo que non se atrevía nin a falar deles. Escoitaba calado, xeado de espanto, coas vaguas para lle sair dos ollos, o que os señores referían no café, falando das novas que traían os xornais.
Había una tremenda organización que collía xa toda España. Calquera día principiaría nos atentados en Madrid, en Sevilla, na Coruña. Ía vir a revolución social. Ía ser moito peor que en Rusia, vaiche boa. Ía se deitar moito sangue. Os ricos, a xente ben fardada, canto soase o señor, ían nos perseguir nos últimos currunchos, aunque se acochasen debaixo da terra. Don Celidonio lembraba o que ouvira cantar aló o primeiro de maio. Los burgueses traidores que nos atropellan bajo el yugo de la explotación serán barridos mal y de mala manera y perseguidos sin compasión. Aunque oír cantar aquilo ye non chistara nunca moito, aunque ver pasar a manifestación cos berros de mando e as olladas feroces do Restitu Méndez, o chaqué do profesor de física do instituto, que ía ao frente en compaña do abogado coxo de cinco ou seis escolantes coas bandeiras vermellas de raso de seda con tres oitos bordados en prata, enchera de desacougo. Aunque tampouco lle chistara atopar o Restituto Méndez na rúa, aunque fora un día solto calquera. Nunca pensou que por fin a revolución chegara. Sempre andaban falando dela, dende que él era rapaz, e por fin non viña. E máis xa vira preto dunha vez cando foi do asalto das tendas. Daquela os seus mancebos baixaron a tempo as corredeiras de ferro e apostáronse no portal con pistolas ben cargadas. El, a Nicasia e as fillas metéranse debaixo dos colchóns das camas. Unha das criadas que fora á praza xuntáranse cos asaltantes e aínda trouxera para a casa dúas dúcias de chourizos e unhas cantas latas das collidas noutra tenda que roubaran e que comeran na casa cando o pobo ficou tranquilo. Mais daquela xa ía tempo. El non se atrevía a falar. Case non quería saber ren para non coller máis medo. Mais ao mesmo tempo estaba desexando oír falar aos outros. Soamente que non comprendía ben o que eles falaban, de maneira que un día se dedicou a preguntarlle ao enxeñeiro. Este, que mercaba moitos libros de cuberta vermella con letras brancas, obras de Lenin, Bujarín, Chicherín, Larín, Smirnov, Golubkov, Bogdanov, Bazarov, Plejanov, Kautsky, Volsky, Lobov, Losovsky, Trotsky, Nikolsky, Prevarensky, Pokrovsky, Krivitsky, Lunacharsky. Deulle unha longa conferencia da que don Celidonio saíu cun rebulismo na testa tal que gracias a que logo esqueceu todo, que gracias a que logo esqueceu todo, a él non lle viñesen con contos. Se suprimen os ricos, despois, quen lles vai pagar aos obreiros? Se se chega a suprimir o diñeiro, despois, con que se van a mercar as cousas? Se todo é de todos, por que pode vir un querer polo meu gabán de peles? E se non lle serve? Estes argumentos non tiñan volta, e contra esta dialéctica tiña que se desfacer toda a lóxica do marxismo e do bolchevismo. O peor era que o enxeñeiro, que se non daba por vencido. Aquel condanado atopaba moi natural que un home estivese toda a súa vida gañando tras dun mostrador e aforrando que podía e que logo yo viñesen levar todo co gallo de que todo era de todos. Ata lle non parecía mal, aunque ata non lle parecía mal de todo que os pobres fabricantes, polo feito de ser ricos, fosen asesinados polos desarmados obreiros. Parece mentira que unha persoa decente que leva roupa limpa e botinas lustradas poida pensar dese xeito. Se os señores son os primeiros en darlles a razón, en dicir que os obreiros a teñen,
así, así sí que virá a revolución. Mas iso non é o que, mas iso de que non haxa propiedade, iso non, de que non haxa ricos, iso de que non haxa pobres, iso é o peor que é que a revolución. Iso era é o fin da min, o fin do mundo. Don Celidonio amouse tanto para o enxeñeiro que case chegou a esquecer os seus servicios proxenéticos. Bueno, lo voy a dejar aquí de momento. Y ya seguiremos. Apenas he leído nada. Pero bueno, supongo que esto durará unos cuantos capítulos. Tendré que editar el título para... Porque, a ver, no es un libro largo. No es un libro largo. Pero... Uf, tiene letra pequeña y eso... O sea, es... Voy a tardar bastante más que con el... Que con el mío. Además es que a mí se me da fatal leer en gallego. A lo mejor es que lo debiera practicar más, pero sobre todo porque lo voy a necesitar para las oposiciones. Pero bueno, como podéis ver, como burla al capitalismo está bastante bien este libro. Y eso que viene de una persona conservadora. Pues claro, Vicente Risco parece que como que era un esencialista de la tradición. Al esto del capitalismo, pues no parece que le gustara mucho. Y eso que no era comunista tampoco. Pero eso no evitaba que se llevara bien políticamente hablando, quizá no, pero con Castelao. Lo llegó a conocer y yo creo que hasta se llevaban bien. Después, o sea, las loas a los nazis y al franquismo, pues hombre, siendo Galicia, pues es hasta de comprensivo, porque a lo mejor a este también le hubieran metido un tiro en la nuca. La pena es que Vicente Risco no vio el final del franquismo. Bueno, esto lo dejaré para la siguiente vez, o bueno, la siguiente vez no trataré otra cosa, pero iremos creando el audiolibro de O Porco de Pe, que parece que no lo hay. A mí me hace gracia. Es un poco también como el esperpento de Valle Inclán. Puede que se basara un poco en Valle Inclán. A Valle Inclán también lo vamos a leer aquí. Vamos a ver qué pasa con Porco de Pe. Ah, bueno. Espero que os haya gustado. Los que no lo entendáis, lo siento. Hoy tampoco va a haber poema de rigor, porque para leer ya estuve leyendo un buen rato. Pero para la próxima vez sí que lo habrá. Sí que lo habrá. Os lo juro. Y la próxima vez ya buscaré un tema. Pero creo que vamos a empezar a leer ciertas cosas. Y supongo que también seguiré compartiendo más pensamientos y cosas así. Bueno, os deseo una buena noche.
Cenad bien, dormid bien, e soñad cos anxos. Esto se ha terminado por hoy.